E continuamos a falar de progreso. Lugo figura entre as capitais punteiras na investigación clínica internacional. A Clínica CEOGA é un dos 49 centros de todo o mundo nos que se está a desenvolver un ensaio sobre o tratamento de miomas uterinos. O estudo foi presentado en Lugo na 8ª edición de Xinevidio, diante de 250 expertos internacionais en xinecoloxía e obstetricia. Os que dirixen a Clínica Xinecolóxica CEOGA hai anos que adican boa parte do seu tempo á investigación. Na actualidade, o centro participa no ensaio dun novo tratamento dos miomas uterinos sintomáticos que podería sair á rúa na primavera do 2012. Es un fármaco que se está desarrollando en una biotecnológica suiza, Preglen, y que se está desarrollando desde hace ya varios años. Está en la fase final, que es la fase 3, que es lo que se llama estudio pivotal, que es el que se realiza para presentar los resultados a los organismos reguladores para que después lo aprueben y se pueda fabricar y vender para uso general. No ensaio clínico colaboran pacientes lucenses que se están a beneficiar dos efectos do medicamento con todas as garantías que conleva o proceso. De cada 100 fármacos que se investigan, solo uno llega al mercado y hay muchos organismos que están controlando el desarrollo de un ensayo clínico, lo que se llaman los comités de ética de investigación clínica. O estudo foi presentado no 8º Certame Internacional de Vídeo en Obstetricia e Xinecoloxía, que reuniu en Lugo a destacados investigadores de todo o mundo. Siempre hemos querido anticiparnos a los acontecimientos científicos, hemos hecho un esfuerzo importante en traer a médicos del ámbito internacional de la investigación para poder aportar desde Lugo novedades para toda España. A contracepción de emerxencia foi outro dos simposios incluídos no programa científico de Xinevidio. Nel desveláronse efectos descoñecidos da chamada pílula do día despois. Esta píldora, en contra de lo que cree la mayoría de la gente, incluso en ambientes sanitarios, no es una píldora en absoluto abortiva. Es una píldora que lo único que hace es retrasar la ovulación. Os investigadores do CEOGA levan un ano inmersos no outro ensaio clínico con mulleres lucenses. Trátase dun parche anticonceptivo que inclúe melloras estéticas, entre outras, respecto ao primeiro que saiu ao mercado. Imos para os está en plena vendima. Oficialmente comezou o 22 de setembro e agárdase que continúe toda a semana que ven. A colleita deste ano está a ser de moita calidade, sen embargo, agárdase unha diminución da produción de en torno ao 20%, por mor dun ataque dunha plaga que afectou a varias zonas da denominación de orixe. Un equipo da Fundación TIC desplazouse ata un destes viñedos para comprobar in situ por que se coñece como viticultura heroica este traballo que dá como resultado un dos produtos de máis calidade e prestixio da nosa provincia. Correo Miño, como telón de fondo, traballase arreo nunha das 5 subzonas da denominación da Ribeira Sacra, a de Chantada. Pois vamos logo a vendimiar un pouco. María Ester, viticultora de 74 anos, coñece mellor que ninguén a dedicación que exixen as cepas. Moito sudor, moito cariño, moito pensar en como vai dar o viño, total só a dá unha vez no ano, pero bueno, pensar en que se traballas ben que che vai dar boa cosecha, que se o traballas moi mal que a cepa tamén sinte, padece. O traballo complícase pola orografía da zona que obriga a carretar as uvas ao lombo. En bancales é que hai que subir, que se cae moitas veces por elas abaixo, é que é moi difícil. É duro? É duro. Pero bueno, como aquí nacemos e aquí fomos sempre cultivando isto, pero esta terra, aunque dura, tamén é moi agradecida. Aínda así, as cousas melloraron con respecto a Llanos. Porque non tiñamos esta carretera. Tiñamos que ter unha barca e pasar ao outro lado, porque a nosa bodega está enchantada, e isto é Sabiñao. Pero o puente, dime ti, desde coller aquí un cesto de 50 kilos e pasalo alá, xa cando se chegaba, eso era moi duro, moi duro. Este ano prevese que se recollan en torno aos 4 millóns de kilos de uva nas 5 subzonas, fronte aos 5.300.000 do ano pasado. Hai menos uva, pero de moita calidade. A uva nestes momentos está nunha calidade óptima para ser elaborada, para ser vinificada. O que pasa é que, claro, a cantidade é menor, non?
Eu creo que, según como está entrando nas adegas e según as últimas analíticas que lles estamos facendo, podemos ter unha colleita similar a do 2009, que foi, excelente en cuanto a calidade, sí. O principal cambio que supuxo a denominación de orixe da Ribeira Sacra en 1996 foi a plantación de uvas de moita calidade, como Mencía, Godello ou Treixadura. O consumidor final ve que un Ribeira Sacra pois non é un viño económico, está claro que non. Pero si coñecera como hai que traballar os esforzos, os custos que temos en cuanto a man de obra e demais, e as dificultades que hai en relación a outras zonas de produción en Galicia ou se non fora de Galicia, daríase conta que este é un dos viños máis baratos que hai no mercado. Esta é unha das 94 adegas do Consello Regulador ás que se levan as uvas. Aquí someteránse a un control exhaustivo para garantir a calidade deste produto autóctono da provincia. Aínda quedan días para presentar a solicitude de participar no ambicioso programa formativo de emprego da Deputación, que insertará máis de 500 desempregados lugueses nos sectores laborais con máis proxección de futuro. O programa, que vai máis aló do ámbito formativo, está financiado nun 80% polo Fondo Social Europeo e o 20% restante pola institución provincial. As inscripcións poden realizarse nas dependencias de cada concello e non en Ludes. O novo edificio do Ibadera acolleu esta semana a presentación do Máster Oficial en Industria e Economía Leiteira, que marca o inicio do curso 2010-2011. Durante o ano, preto dun cento de expertos impartirán clases sobre as últimas investigacións e estudios en prol da calidade do produto lácteo. O curso, impulsado pola Universidade de Santiago e Agrocampus francés ou Estes en Rennes, conta coa colaboración da Diputación dentro da súa propia aposta polo I+D+I. Multitudinario encontro que celebraron o pasado domingo máis de 95 colectivos veciñais no Día do Veciño. Máis de 1.500 persoas gozaron dunha comida de confraternidade na carpa instalada no Parque de Frixa, na que se serviron 250 kilos de empanadas, 600 kilos de churrasco e 2.500 chourizos. A cita, organizada pola Federación Local de Veciños, achegou tamén a diversas autoridades do mundo político lucense e galego. Elena Iravedra foi a gañadora do concurso ao mellor eslogan Lugo 10, convocado a través das redes sociais. A súa frase, Lugo 10, denota, chamou a atención dos patrocinadores do programa que a elixiron entre as 11 máis votadas polos internautas, nun certamen que recolleu máis de 97 propostas. O lema protagonizará o peche da gala que despedirá a celebración do 10º aniversario da Declaración da Muralla como Ben Patrimonio da Humanidade. O resto dos participantes máis votados recibiron tamén unha botella de Coca-Cola e unha camiseta que conmemoran o Lugo 10. O San Froilán lucirán ano máis coa mellor artesanía lucense. A partir do vindeiro martes día 5 ábrense as portas da 14ª edición de Arte San Froilán, na que artesáns porán a venda as súas pezas máis exclusivas, dende marroquinería, xoias, vidrio, ata arranxos florais, entre outras moitas especialidades que engloba esta arte manual. O Centro de Artesanía e Deseño, dependente da Deputación, organiza o evento que, como cada ano, ten por obxecto promocionar os oficios tradicionais e impulsar a economía do sector.